Imos a comezar falando da historia de Mari Carmen, porque Mari Carmen vese completamente asediada polo lixo dunha veciña aquí que claro, o lixo da veciña, ela non acumulou nada e mira o que ten na casa. Mirad a ver que pensades vos sobre quen ten que limpar este patio. É o patio dunha casa de Mari Carmen, quere reformala, pero antes ten que baleirar dese patio do lixo que lle botou a súa veciña. Veciña que xa faleceu e que tiña síndrome de Dióxenes. Ela pide que sexa o Concello quen se encargue desa limpeza. E isto que ides ver é o que lle responde. Estamos entrando neste cuarto da túa vivenda, Mari Carmen, e isto é o patio. Isto é o patio que debería chegar abaixo, pero estamos aquí no primeiro andar. Unha montaña de lixo, unha montaña de lixo. Que chega hasta a planta de abaixo, hasta o andar de abaixo. E isto prodúcese porque tivestes unha veciña con síndrome de Dióxenes. Sí, con mobilidade reducida, con obesidade mórbida. Iba tirando hasta acumular así. Que hai todo bolsas de lixo debaixo destas polas. Hasta o baixo. Agora, esta muller onde vivía? Nesta casa que hai aquí pegada. Esta muller faleceu? Faleceu hai un mes e pico, 2 meses por aí. E sí que se limpou a súa casa. Se limpou a semana pasada, lunes, martes e miércoles. Veo aquí un equipo de 5 personas, meteron todo en sacos, que a min, en principio, a alcaldesa díxome que mo iban a limpiar a min tamén, pero o último día díxome que non. É que a casa lle fai falta a miña filla. Pois, os nervios que estou pasando me están repercutindo na miña saúde. Hai que darse conta da profundidade. Claro. É dicir, non estamos no primeiro andar, por aquí abriría lixo e outra planta máis. Hasta chegar ao chan, claro. Eu, aparte, son unha persona enferma, teño unha enfermedade autoinmune. Isto é unha emergencia social igual que outra calquera. Estou emocionada, estou nerviosa, estou que non podo comigo desde hai xa moito tempo. Temos unhas ratas que se sinten desde a porta de abaixo que teñen que ser enormes. Como está tapiada, pa dentro non me entran. Isto teño que tapiar ahora mismo. Como definirías a situación? Un pesadelo. Martín, vostede desde a súa casa pode ver como está ese patio, o patio de Mari Carmen e o patio da señora que faleceu, que tiña síndrome de Dióxenes. Por iso esa señora se levantaba, se iba al patio, se sentaba en la mesita y echaba ahí todo el día. Y hacía sus cosas y la basura le tiraba una bolsa cada 2 días. Todo este percorrido que facemos, toda esta altura, todo sería lixo, non? Todo sería lixo, hasta a habitación que vimos agora dela. O que se ve detrás desta porta, Mari Carmen, é casi indescriptible. Indescriptible. Está todo cheo de basura hasta o piso de arriba, que foi onde estuvemos antes. Que dá a ventana, o sea, dá a mitad da ventana e todo isto é basura. Se pudera abrir esta porta. Se abrimos esta porta, vemos todo aquí. Que non é miña a basura. Non é miña. Isto é fruto de varios anos con unha persona que non son eu. Dende a Hora Galega podemos falar con o Concello para saber a súa versión. Están investigando o caso, agardando por un informe para saber se isto sería unha situación de emerxencia social.